O Executivo rianxeiro considera que a Festa da Xouba debera ser máis que unha mera degustación. Por ese motivo, este ano tratará de incluir no programa diversas actividades vinculadas á cultura mariñeira e, por extensión, o feito diferencial do xeito e a pesca artesanal, parte da historia do municipio. A Festa da Xouba era máis, ou debería ser máis, que un momento de degustación do produto, non? Porque tamén a xouba é moito máis que o produto en sí, ainda sendo un produto de excelente calidade, tanto é así que ten un selo que reconoce isto, non? Pero é máis alá que un produto gastronómico de calidade, é unha maneira de vivir, é o sustento de moitas familias, é unha arte de pesca tradicional e sostible, é, bueno, pois, é un pobo prácticamente, non, representado en todas estas cousas como o pobo de Rianxo. Por tanto, nós entendemos agora que debemos efectivamente pois, poñer en valor este produto tan destacado que temos, pero intentar dar os pasos para ir máis alá, non? Durante a celebración proxectarase tamén un documental realizado pola Mancomunidade Barbanza Arousa que recolle a tradición da conserva, poñendo en valor a xouba neste proceso productivo. Tamén se buscará a implicación da hostelería local. Para nós, e así o enfocamos, é a primeira festa da xouba dunha nova fase na que o protagonista, además do produto, non cabe dúda, ten que ser a divulgación da cultura mariñeira, a divulgación, en definitiva, da propia historia de Rianxo, e tamén paseniño pois, un protagonismo da propia hostalería rianxeira no que ten que ver coa preparación da xouba, coa degustación da mesma, e servir tamén para un reclamo aos nosos restaurantes, aos nosos bares, para as persoas que nos visiten eses días e durante toda a época estival, a época na que a xouba está no seu momento millor, non, para ser degustada. A música tamén terá un papel protagonista. Entre as actuacións programadas para esas datas destaca tamén o concerto de Xosé Manuel Budiño o día 24. Para a organización da festa, o Concello conta tamén coa colaboración da Consellería do Mar.